Testaferro, non digas testaferro. E mira que parece galego. Testa máis ferro, galeguísimo. Pois non. Esta palabra non a recolle a Real Academia Galega. Agora che digo como se di correctamente, pero antes recorda isto. Testa non é exactamente o mesmo que cabeza. A testa é a fronte e só se utiliza como sinónimo de cabeza en termos coloquiais. Estás mal da testa. É como dicir estás mal da chola. Ou levaches un golpe na testa pode significar que levaches un golpe na fronte ou que levaches un golpe na crisma. Tamén se pode empregar testa para referirse á cabeza, pero dunha marcha, por exemplo. É correctísimo dicir: imos colocarnos na testa da manifestación. Con respecto a ferro, todos sabemos o que é, un metal. Pero se cadra, xa sabes que en galego non planchamos a roupa, senón que lle pasamos o ferro. E pasámoslle o ferro co ferro de pasar, e non ca plancha. Ah, e tamén che recomendamos a expresión dalle ferro, en vez de dalle caña, que iso é un castelanismo. ¡Dalle ferro! ¡Ferro! Como ves? Ah, xa o esquecía. Se non é testaferro, como se di en galego? Pois aquela persoa que se pon no teu lugar para que non figure o teu nome, normalmente en actividades pouco decorosas, é un home de palla ou unha muller de palla. Dígocho eu.